sobre o regulamento para os convenios coa administración local. Ano tras ano, o Concello de Redondela ven otorgando diversas axudas económicas para a financiación de eventos, actividades e proxectos de interese xeral reguladas mediante convocatorias específicas. Estas axudas concédense habitualmente mediante unha convocatoria de subvencións a que se presentan os proxectos en concorrencia competitiva, existindo uns baremos específicos regulados nunhas bases ou mediante a asinatura dun convenio coa administración local. A posibilidade de optar a subscribir un convenio coa administración local non está na actualidade regulada e ven sendo o criterio da Concellería correspondente quen dirime as accións obxecto de convenio en función dun interese xeral para a veciñanza de Redondela. Estes convenios abranguen diversos ámbitos sociais, deportivos, culturais, educativos, etc. E esencialmente concédense a entidades sen ánimo de lucro. Dende a agrupación de lectores consideramos que esta situación é injusta e anacrónica pola inexistencia de igualdade de oportunidades, pola inexistencia dun regulamento claro do procedimento de como optar a estas axudas e por non dar cumprimento neste senso a tan demandada transparencia e objetividade nos procedementos cada vez máis reclamada pola veciñanza actual do Concello de Redondela. Tampouco existe unha comisión plural que avalíe que accións presentan un interese xeral suficiente para acadar a asinatura dun convenio de colaboración coa administración local. Queremos salientar que dende a agrupación non queremos pôr en dúbida que as entidades sen ánimo de lucro cuxos proxectos son actualmente beneficiarios do convenio co Concello de Redondela sexan ou non merecedoras deste. Non obstante, a necesaria transparencia, igualdade de oportunidades e a fiscalización dos recursos públicos fai necesario que se regule o procedimento de establecemento de convenios entre a administración local e terceiras persoas, tanto físicas como xurídicas. Por estes motivos, e observando un vareiro importante neste senso, propoñemos o seguinte acordo. A elaboración dun regulamento que defina un procedimento xusto, universal, regulado e obxectivo para a canalización de propostas de convenios, a composición dunha comisión plural para a avaliación das propostas, o establecemento de criterios baremables que establezan o interese xeral, entre outros aspectos, todo isto de cara ao establecemento de convenios da administración local con terceiras persoas, tanto físicas como xurídicas. Moitísimas gracias. Señora Quintáns. Dende o noso grupo creemos que esta proposta é unha boa iniciativa para fomentar a igualdade de oportunidades a hora de suscribir un convenio coa administración local, polo que imos a votar a favor. Moitas gracias. Señor González. Bueno, pois traise unha moción a debate por parte da agrupación de leitores que ten certo sentido e para nós, de alguna maneira, resposta a unha demanda que nós quixemos reflexar de algún xeito pois nunha das primeiras decisións que se tomou neste mandato, que foi ampliar un convenio, foi apoiar e ampliar un convenio a unha determinada entidade, me parece recordar, de 7.000 a 12.000 euros. O Bloque Nacionalista Galego daquel momento votou en contra, non porque houbera ningún tipo de discrepancias con esta determinada entidade, sino porque considerábamos que a cuestión dos convenios e ampliar os convenios pois ten o seu aquel, ten o seu problema, sobre todo porque despois non se dá conta de onde se xestionaron os cartos, e nós polo menos no seu momento pedimos a onde iban esos cartos e non se nos respostou. Entonces, bueno, pois de alguna maneira esta moción ven a enmendar pois esa situación, non? E o tema dos convenios, bueno, pois é importante pois darlle unha volta. Nós con todo no posible regulamento que poida xurdir, que temos dúbidas de que teña vontade o goberno do Partido Popular de poñerlo en marcha, temos dúbidas, pero ese posible regulamento tamén de alguna maneira tería que recoller que hai entidades e entidades, é dicir, hai entidades en Redondela de carácter social que para nós pois teñen un papel, unha función moi importante, que están sustituindo o que debería ser a administración, e refírome pois nomeadamente ao papel que está desenvolvendo Lenda, a Asociación Lenda en Redondela, como unha dos sellos identitarios de Redondela, e hai outras máis. Entonces, que a hora de facer ese regulamento pensamos que se deberían primar este tipo de entidades e asociacións sobre outras que, bueno, pois tamén teñen a súa función, o seu papel, pero para nós pois non serían tan prioritarias, por así decirlo, non?
En canto á cuestión da transparencia e participación, o Bloque, desde que entrou a gobernar neses malogrados gobernos municipais, que aquí a concelleira que xa participou do outro goberno anterior, tanto insiste, pois o Bloque Nacionalista Galego fixo bandeira da transparencia, da participación, da creación de regulamentos que, por ser suaves, o goberno do Partido Popular deturpou e desorientou, por ser suaves, porque hai palabras máis grosas, o que pasa que ao alcalde non lles gusta escoitalas, non? Entonces, nos, o tema da transparencia e da participación veciñal nos parece moi importante, e se iso é a crear un novo regulamento para mellorar a transparencia dos convenios, pois non lle vamos a dicir que non. Nos parece, pois, bueno, lógico, porque despois de 10 anos, desde o ano 2000, aproximadamente 16 anos, desde que se crearon os primeiros regulamentos, pois, bueno, as cousas van evoluindo, hai que adaptalas, hai que modificalas, pero se comparte un pouco o que o Bloque Nacionalista Galego impuxo, cando gobernou en Redondela, que era unha maior participación veciñal. Entonces, bueno, pois vamos a darlle o noso apoio a esta proposta da agrupación de eleitores, dubidando moito, como decía antes, da vontade do equipo de goberno. E isto só hai unha maneira de reconducilo, nada máis. Bueno, pois como veñen reflectindo os demais grupos, o carácter da moción non é outro máis que acadar un pouco máis de transparencia dentro do traballo do Concello, non? Algo que, bueno, pois facilita a labor de todos, tanto os cidadáns para coñecer a realidade e a actualidade do Concello, como para os grupos políticos, que tamén podemos así acadar máis información sobre determinados temas, non? Eu preparando a moción facía un pouco de memoria, eu recordo que xa o goberno, creo que recordaba que foi o Partido Popular, xa ao inicio do anterior mandato eliminaba algún dos convenios. Os convenios deportivos ao final quedaban eliminados e agora todos acuden a unha subvención a través dun concurso en igualdade de condicións, non? Algo que é moi beneficioso para todos, porque beneficia tamén que aparezcan novas entidades que den cabida ou satisfagan necesidades que poden aparecer de forma puntual ou de forma continuada para diversos eventos, actividades ou que sexa necesario en cada momento, non? O certo é que eu revisaba para preparar a moción os orzamentos de 2016 que ten o Concello neste ano, non? A cantidade que está en diferentes convenios, que son 20 concretamente, son 321.500 euros os que hai destinados para convenios, nos que entendemos que non hai ningún tipo de criterio máis que o exposto na moción, co cal parécenos unha cantidade excesivamente elevado como para levala desta forma. O mesmo que facía a agrupación de electores no seu expositivo, nós tampouco dudamos da labor que fan as entidades. Por suposto que fan unha gran labor, incluso como relataba o portavoz do Bloque Nacionalista, algunhas están a sustituir a labor do Concello en algúns eidos, co cal, por suposto que nós non dubidamos deles, os animamos a que consigan coa súa labor. Co cal, nos imos apoiar a moción porque vai beneficiar a todos e creemos que debe haber un criterio para que todo o mundo poda beneficiarse do mesmo modo. Sin embargo, o único que vou preguntar e que me gustaría que a agrupación de electores facilitase un pouco é que nos indicase un pouco como queren ou que se lle exixa un pouco máis ao grupo de goberno o formato desa comisión plural que se pide no acordo da moción, pois ven si vai ser concelleiros con técnicos, grupos da oposición, participación de diversas entidades ou como o queren establecer, e tamén si os diferentes regulamentos, porque entendemos que haberá que adaptalos segundo a área que sea o convenio, vanse ir redactando dende inicio ou si vanse esperar a que a propia comisión este formada.
Ahora? Sí. Si o regulamento iríase facendo con anterioridade ou se vai a esperar a que este formada a comisión que se encargue da regulación dos convenios. Moitas gracias. Señora París, ten a palabra. Eu, antes de contestar á agrupación de lectores, quen é que presenta esta moción, quería pois escoitar os argumentos do resto dos grupos da oposición, sobre todo pois dos partidos que xa gobernaron, o BNG e o Partido Socialista, nomeadamente, porque, pois, por mirar se teñamos algunha resposta diferente ao que estamos acostumados a ver aquí cada vez que a agrupación de lectores presenta unha proposta. E, bueno, non houve sorpresas, e temos, pois, bueno, un apoio unánime, e, bueno, vamos a falar entonces de por que isto pasa así. Realmente, vostedes dous, ambos os dous partidos que gobernaron anteriormente, estiveron firmando durante todos os gobernos en conxunto ou en solitario dúcias de convenios con todo tipo de asociacións e entidades aquí no noso concello e xamais que eu saiba se lles ocurriu acometer nin regular este tipo de subvencións nominativas aquí en Redondela nin facer ningún tipo de regulamentación específica. Por que apoian o facelo agora? Pois, bueno, tamén lle seguidismo, ou eu non estaba antes, nos casos nos que corresponda. Decirlles tamén que son previsibles e tamén faltos de memoria, porque, en concreto, co BNG, decirlle que, evidentemente, vostedes fixeron os regulamentos que fixeron, o tempo pasa, hai que corregilos, pero que este non había nada. É dicir, vostedes simplemente se dedicaban a facelos con total normalidade, con quen vostedes consideraban, e aí están feitos e están firmados. E con respecto ao que falan das entidades, pareceme un xeito de falar bastante complicado, porque vostedes dá impresión, non quero decilo así, pero parece que dá impresión de que previamente discriminan, ao menos a min dame a esa impresión. Xa para contestar ao texto da moción, comentarlle ao voceiro de AER que vostedes están a partir dende unha súa perspectiva propia e pensamos que por motivos ao menos inexactos, supostos ao menos inexactos. A concesión de subvencións nominativas ou convenios, como coñecemos, e como queiran chamar, xa están suxeitos a unha revolución específica nos orzamentos anuais do Concello, ano tras ano. Teñen que vir recollidas e están explicadas na base 52 de todos os orzamentos municipais ano por ano. Figuran ali as cantidades e as entidades ás que se lle vai a firmar ese convenio e, evidentemente, as garantías e as justificacións de por que se vai facer ese convenio con esa entidade en concreta. Nos estamos aquí a tratar de actividades que se están, digamos, regulando por unha Lei Xeral de Subvencións, ano 2003, temos unha autonómica e pensamos que un marco máis que suficiente para tratar este tipo de acordos que se fan con estas entidades. A nos parece, non sei, o que vostedes dicen que é injusto e que é anacrónico, pero realmente parece yo a vostedes, porque xa lle digo, aquí, dende sempre, este era unha modalidade completamente normal de actuar e de proceder coas asociacións que están facendo proxectos de interese importante e social no noso Concello. Aquí non había un regulamento nin claro nin oscuro, é dicir, non poden decir que sexa máis claro ou máis oscuro porque non o había, non o hai. E isto non quere decir en ningún momento, eu non entendo así, dende logo, vostedes están, dende que están aquí na oposición, observándolo ano tras ano, que non haya ningún tipo de cousa estrana nin falta de transparencia, os datos están aí, as asociacións están aí, presentan memorias, justificacións coas facturas que eles nos traen e están todo pasado por un criterio perfectamente, bueno, ríanse se queren, a mí non me fai ninguna gracia, fiscalizado por los servicios que teñen que facelo. Decir que carece de transparencia é falso. Para min e para calquera que coñeza como se funciona desde a intervención deste Concello. Vostedes deberían saber tamén que a Administración, como sempre, que, bueno, unha cousa que lles olvida, debe traballar seguindo algúns principios. En concreto, voulle falar do principio de eficacia, que a vostedes, pues, parece que non lles gusta, pero recordo yo. Solamente lle pregunto unha cousa. A vostedes lle parece eficaz facer pasar por un proceso, un procedimento, como vostedes escriben aquí, procedimento xusto, universal e regulado e obxectivo para canalizar propostas de convenios e compoñer unha comisión plural para avaliar as propostas e establecer criterios baremables que establezan o interese xeral, entre outros aspectos, de cara ao establecemento do convenios, o sea, un procedimento longo e complicado,
para chegar ao mesmo resultado que temos agora mesmo, porque vamos a chegar ao mesmo. Eu lles pregunto, cantas asociacións en Redondela pensan vostedes que poden facer, por exemplo, por falar dunha coñecida por todos, o traballo que fai coas persoas lenda? Hai máis asociacións aquí que poden facer ese traballo, aparte deles? Non. Que sentido ten facer pasar a esta asociación por ese proceso se vamos a chegar ao mesmo resultado? Eso é perder tempo, perder traballo, perder esforzo, perder eficacia, e é totalmente ineficaz. É un procedimento que, bueno, se podería facer, pero é Vaya rematando, ineficaz. señora París. Están tamén falando, tamén con moito ahínco, pero bueno, con moito Ten un detalle, do que segundo nos estamos turno. falando de firmar convenios novos ou convenios diferentes dos que o mellor vostedes farían como goberno. Moitas gracias. Pero, Ten un segundo turno de palabra. Hai que estar. Perdón? Non, os turnos son os que son, e para todos trato de que sexan os mesmos. Señor Bueno. Figueroa. Ben, por orden, por contestarlle o voceiro de BNG, que preguntaba que tipo de entidades se conveniarían. A ver, a intención desta moción non pretende nin eliminar convenios, nin facer, nin cambiar as subvencións ou os convenios que podan existir agora dunhas entidades a outras, sino que podan concorrer e que todo o mundo coñeza que existen unhas bases polas cales poden concorrer. Preguntaba o voceiro do Partido Socialista de como sería a comisión. De entrada, para preparar esa comisión teríamos que reunirnos todos os grupos políticos. Non pretendemos que sea dentro do grupo de goberno quen dirixa esa comisión. De entrada, entre os grupos políticos se decidiría como sería esa comisión e se podería contactar coas propias organizacións que hoxe en día están recibindo subvencións ou convenios para que esas bases sean máis áxiles e máis fáciles de tratar. O regulamento, dende logo, sería posterior á comisión. En canto a voceira do Partido Popular, botaba en cara os grupos que pretenden apoiar esta moción de que eles nunca fixeran nada, e a continuación decía que isto sempre se fixo así, que así estaba ben e que así era máis áxil. Entón, pois non sei, entón haberá que felicitalos por telo feito así. Nos creemos que é un error, por iso o traemos aquí. Fala vostede da eficacia, do tempo que levaría facer as bases, reunirnos, levar todo isto adiante. Esa mesma argumentación sacou na vostede co tema dos campamentos de verán e as ludotecas. Finalmente parece que xa non se elixen os rapaces que van a estes campamentos ou estas ludotecas como se facía antes, por orden de entrada ou a dedo. Agora hai un orden para elixir, para solicitar esa admisión nestes campamentos ou ludotecas. Nos, co convenio, o que se pretende é que todo o mundo entenda que pode concorrer en igualdade, que non conchegar ao Concello presentarlles un proxecto o concelleiro de turno, sea de cultura, sea de interior, sea do que pretenda conveniar. E según lle guste ou non o concelleiro co que fale, o concelleiro de turno, ese convenio se leve adiante ou non. Creo que non pedimos nada que no tempo que levamos neste Concello xa non pediríamos para outros procedementos, e que non nos parece para nada difícil. Continuarei máis adiante. Gracias. Moitas gracias, señora Quintáns. Simplemente reiterar o noso apoio. Vamos a ver. As referencias que fixo a voceira do Partido Popular nesta moción, non? Que, bueno, faltos de memoria, porque antes se asinaban convenios. O que está falto de memoria é o Partido Popular, que cando o Bloque Nacionalista Galego empezou a tramitar todo tipo de regulamentos participativos, parecíalle un intento de manipulación das asociacións, e senón que vaya a hemeroteca.
que vai á hemeroteca e que lea as actas dos plenos, como os distintos voceiros do Partido Popular que nos deleitaron ao longo dos últimos anos cuestionaban sempre calquera regulamento de participación veciñal, porque eran para manipular as asociacións e colectivos. Entonces, non é que sea xa falta de memoria, que non sabe, pero ten que informarse antes de falar. Quen utilizou, manipulou burdamente os convenios foi o Partido Popular, que utilizou como chantaxe para que lle apoyáramos os orzamentos. Sempre o fixo así, porque chantaxeaba a oposición para que lle asináramos os convenios amenazando que non se iban a poder asinar se non lle aprobábamos os orzamentos. Era unha manipulación burda, e máis burda porque sempre os convenios nomeadamente van a final de ano, os utilizan para asinalos a final de ano. Esa é a manipulación que utiliza, que fixo bandeira o Partido Popular desde que Javier Base o alcalde. Logo fai referencia ao principio de eficacia da administración. Eso, si sacara unha oposición, pois o poderíamos admitir, pero aquí está falando como política. Vostede foi eleixida polo eleitorado e ten que cumprir un papel político. E o papel político que aquí estamos desenvolvendo a oposición é cuestionar este tipo de convenios tal cual vostedes están facendo e plantexar unha nova fórmula. Unha nova fórmula, sí, porque vostedes están en minoría, están en situación interina. Polo tanto, temos que ser os da oposición os que lle temos que decir a vostedes como teñen que gobernar. É así, é unha situación especial a de Redondela. Están en situación interina, polo tanto, teñen que escoitar o que a oposición, de alguna maneira, pois propón. O que pasa que vostedes, eu me reformo no que decía antes, isto é como tirar contra un balado. Non van a facer nada, non teñen vontade de facelo. Non van a facer nada. Entonces, bueno, podemos chegar aquí a moito acordo, pero ao final van a seguir facendo o que lles dé a gana, non? E, bueno, pois simplemente, efectivamente, como todo na vida, evoluciona, cambia, e hai cuestións que se poden ir transformando. O Partido Popular na oposición, estas cousas, vamos, estaba en Saturno, nin lle interesaba, nin as cuestionaba, lle daba igual, non facía ningún tipo de propostas, e agora, pois con responsabilidade da oposición, lle temos que decir a vostedes que hai que modificar determinadas cuestións porque hai colectivos que queren estar de alguna maneira cinguidos a unha determinada normativa que é o sentido desta moción que íbamos a apoiar, nada máis. Quedou claro. Señor Álvarez, ten a palabra. Gracias, alcalde. Eu comecei a intervención dicindo que alababa esa xestión feita polo Partido Popular eliminando certos convenios deportivos. É dicir, non sei de que é extraño, pero bueno, a culpa, como tamén xa se decía, vostede culpa ao bipartito da redacción de varios convenios deportivos, pero vostedes tampouco cambiaron. E máis, eu falaba de convenios de asociacións deportivas que vostedes eliminaron, pero se vostede revisa os orzamentos do ano 2016, os que o seu equipo de goberno está a utilizar neste momento, poderá observar que no eido dos deportes hai varias partidas, unha de 12.000, unha de 9.000, unha de 3.000, unha de 4.000, unha de 2.500 euros, que son por convenio, non son por subvención. Cando deportes sí que ten subvencións específicas. Non todas. De todos os xeitos, eu quero recordar que hai eventos que están ponderados dentro desas subvencións. Pero vou máis alá, hai eventos, como pode ser o Lúa Meiga, que ten unha subvención, e, sin embargo, o Millo Verde é outro evento e vai por un convenio. E a diferencia entre un e outro é 11 veces maior, polo menos, porque creo que Lúa Meiga está cobrando en torno aos 1.500, 2.000 euros, e o Millo Verde recibe 16.500 euros, cando son do mesmo evento. Pero entendo que haberá determinados convenios que non se van poder tocar, pero haberá outros que sí se van poder regular. Ademais, non entendo por que non lles parece injusto. É dicir, o que vai favorecer é que todos concorran dentro do mesmo eido coa igualdade de condicións. Co mesmo igualdade de condicións. E ademais, o que vamos a conseguir é algo que se está a demandar
agora mesmo por normativa, que é acadar máis e máis transparencia. De todos os modos, tamén o que se vai evitar é que determinadas asociacións coa o seu convenio ustedes podan utilizalos o seu antoxo. Falaba o voceiro do Grupo Nacionalista de que o Partido Popular a determinada asociación lle había aumentado a partida de 7.000 a 12.000. Bueno, é que na actualidade vai en 15.000 euros para facer unha actividade que o Concello non quere facer, porque está ignorando un acordo plenario. Pero bueno, eso xa é outro tema. Todos os xeitos, vostede está aquí dicindo que non lle parece injusto, sen embargo, aquí de novo volven a mostrar os criterios contradictorios que ten o Partido Popular, porque a Xunta de Galicia, gobernada polo seu partido, o Partido Popular, eliminou varias das subvencións nominativas e exerceu diversos criterios para as subvencións. Moitas gracias, señor. Entonces, non entendo por que non o quere determinar aquí en Redondela. Pero bueno, parece que a postura do Partido Popular vai variando cada día dependendo de onde nos temos. Moitas gracias, señora París, ten a palabra. Sí, soy. Bueno, por contestarlles ordenadamente, empezarei polo señor Álvarez. Vostede mismo, coa esta contestación que me acaba de dar, nomeando punto por punto determinados clubes e determinadas asociacións, reforzan o que eu dixen ao principio. Están facendo unha previa discriminación. É dicir, contéstame vostede se quere facer a bandeira de cesantes, quen vai facer ese evento? Con quen quere que concurra o clube de cesantes para a bandeira de cesantes? Con quen quere que concurra a Asociación Española contra o Cáncer para facer un proxecto contra o cáncer? Contra quen quere que concurra? A ver, bueno, en fin, BNG, di vostede que nos cuestionamos os convenios. Non nos cuestionamos os convenios. Nos decimos que é unha fórmula válida para traballar porque a lei ampara a recoñece cando é excepcional e así o pon. Ademais, aquí están os articuliños da lei Xeral de Subvencións de 2003, excepcionalmente, sempre que así se prevean las bases reguladoras, el órgano competente procederá a conceder prorrateados, bla, bla, bla. Podrán concederse de forma directa las siguientes subvenciones. Fai unha listaxe. Punto C. Con carácter excepcional, aquellas otras subvenciones en que se acrediten razones de interés público, social, económico, humanitario u otras debidamente justificadas que dificulten su convocatoria pública, porque, evidentemente, pues non haya máis organismos que as poidan facer. Está clarísimo. Insisto no mesmo, é regular, porque nos gusta regular, porque realmente o obxectivo final vai ser o mesmo. É dicir, se vostede quere traballar pois, con unha asociación de nenos, de pais que teñen problemas especiais de educación, aquí temos, a que temos. Podemos regular, podemos convocar, pero contra quen van competir? Non, a ver, penso que é moi fácil de comprender, moi fácil de comprender. Quero dicir, o principio de eficacia é evidentemente un principio administrativo, pero podemos aplicarlos todos. Penso eu. E, bueno, simplemente para decirles, transparencia teñen toda que queiren. Ano a ano nos orzamentos do Concello. Teñen liquidacións trimestrais, poden facer seguimento do que se está gastando e do que non se está gastando. Poden consultar as justificacións, poden consultar as memorias, os expedientes completos. Non sei que máis queren. Poden falar directamente coas propias asociacións, os coñecen e lles poden pedir tamén información a eles, evidentemente. O máximo órgano de control do Concello de Redondela é o Pleno, e dáse conta aquí desas cantidades e deses convenios. Vostedes son coñecedores especificamente todos os anos de con quen se vayan firmar convenios. Todos os anos. Non poden dicir que aquí se nega nada ni que se esconde nada. E máis, fanse convenios con moitísimas entidades coas que xa se facían antes. É dicir, se poden cambiar as cantidades para adaptarlas ás necesidades que poida ter determinada asociación ou determinada entidade, pero moitísimas delas xa se veñan facendo antes. Son igual de válidas. Non quero decir con isto que sexa unha fórmula que teña que quedar sempre así, pero son válidas e é facer regular un traballo que aquí no noso Concello, eu non digo que en outros non se poida facer porque haya moitísimas máis, pero aquí é un traballo de regular por regular. E xa para rematar, eu quería dicirles que, bueno, isto pues, o de sempre, vostedes son unha oposición, evidentemente nos estamos en minoría, por suposto, vostedes teñen propostas e ideas que traer a este pleno, podeñas gañar, pero evidentemente nos temos que explicar tamén cal é a nosa postura como goberno que somos. É dicir, aquí se están facendo unha serie de convenios de traballo con determinadas entidades que todos vostedes coñecen, saben perfectamente que o están a facer ben, quen non o está a facer tan ben, se lle gustan máis ou se lle gustan menos, pero penso que transparencia e posibilidade de consulta teñena toda. A nosa postura, evidentemente, é no a esta regulación. Non, para nós non ten ningún tipo de sentido, pero bueno, que seiba que as causas son esas. De acordo.
Señor Figueroa, ten a palabra. Ben, eu penso que vostede non entendeu moi ben a moción. O que se solicita son criterios para que esas asociacións saiban por que as cantidades que se lle dan son tales. Se son máis, son menos, cal é o motivo. Vostede falaba de que iso xa se atopa recollido na base 52 nos orzamentos e que a principio do ano xa aparecen nomeadas as diversas asociacións que van ou que poden recibir ese diñeiro. Iso sempre cando os orzamentos non se prorroguen e vostedes xoguen co medo dicindolle esas asociacións que non van recibir nada, aínda que despois si se lle pode otorgar. Esa regulación da que fala non explica porque as mesmas no mesmo tipo de condicións a unhas entidades se lles dan os cartos a outras non. Nos non poñemos en dúbida de que vostedes estén dando o diñeiro a chou ou como se poida dar. Pero, por exemplo, nos anos que vostedes levan gobernando levan dito e repetido que no Entroido de Verán firmaron convenios coa Asociación de Empresarios para facer o Entroido de Verán. Nos levamos anos pedindo ese convenio e ainda non o miramos. Non hai convenio. Simplemente se dan uns cartos ou, como convenio non existe, simplemente abonamos. Abonamos e a cambio non recibimos ningún tipo de justificación de como xestionan esa ou outras entidades os cartos cos que os subvencionamos. Fala de que non se vai a ser eficaz, pero o que intentamos é ser xustos. Se o Concello hoxendía non é... A vostede dalle igual, claro. Se o Concello hoxendía non pode ser eficaz por falta de personal, é porque o Partido Popular impide contratar traballadores, non hai outra. Non podemos estar sempre coa mesma, que non se pode contratar, non se pode contratar porque o seu partido impide contratar. E repito de antes, non lle pode achacar o Partido Socialista e o BNG que fixeran mal antes as cousas cando vostede di que todavía se fixeron así e que o mellor é seguir facendo así. Por lo tanto, entón, estalle criticando que apoyen isto. Eles creen que agora as formas deben de cambiar. Vostedes, polo menos, antes decían que lles daba igual e agora din que lles dá igual. O sea que non importa. O mellor é que a xente... Señora de París, por favor. O mellor é que simplemente poidan acudir repito, o concelleiro de turno e que el decida a quen se lle pode dar a subvención ou con quen firmar un convenio. Agradecemos os grupos que apoyen esta moción e nos gustaría que se levara adiante. Moitas gracias. Moitas gracias. Votos a favor? En contra? Abstencións? Non hai. Bueno, pois descansamos e falamos